O regreso ás aulas deixará en Galicia menos alumnado, pero máis profesores. Haberá un reforzo de 900 mestres en secundaria, 150 de atención á diversidade. Conta atrás para que regrese a actividade aos centros de ensino. O 9 de setembro arrancará o curso 2026-2027 en Galicia e no Barbanza, para meirande parte das etapas educativas, dende infantil á formación profesional, e o fará con máis profesorado nos colexios e institutos. Hai unha gran novidade este ano que vamos a ter en torno a 900 profesores máis en secundaria. E esos 900 profesores máis, 150 van ser especialistas en atención á diversidade, 100 no ámbito de PTS e EDES, como se denomina no argot, e 50 orientadores, que se distribuíron en base pois, a unha serie de criterios técnicos e necesidades nos diferentes centros educativos. En todo caso, un ano máis estamos vendo como temos unha reducción do número de alumnos. Xa que sinalou que os datos reflicten que este curso haberá 4.600 alumnos menos en toda Galicia. E en todas as etapas. Viñamos dunhos anos anteriores, nos cuales víamos que o descenso estaba fundamentalmente en infantil e primaria, xa nos últimos anos comenzou en secundaria e este ano, este curso é onde por primeira vez pois, o descenso de alumnos será en bachillerato. Falta coñecer FP, o prazo se remata en setembro, pero temos unha reducción en obrigatoria e en bachillerato en torno a 4.600 que se acomoda a dos anos anteriores e iso ficha unha dinámica descendente. A pesar de que cada vez hai máis alumnado estranxeiro nas aulas galegas. Compensa un pouco a perda natalista, non? De feito, fai 10 anos, teño o dato recente da roda de prensa, fai 10 anos, tiñamos un 2% de alumnado nacido no estranxeiro, e agora temos en torno cerca dun 8%, un 7,5% de alumnado nacido no estranxeiro, para compensar un pouco a perda demográfica. Pero aínda así, pois hai un descenso xeralizado do alumnado en todas as etapas e, pese a isto, temos un mantemento das unidades educativas, é dicir, dos grupos educativos, estamos aproximadamente en 12.000 en Galicia, fomos capaces de salvar nos últimos 3 anos que as medidas que se puxeron en marcha co acordo sindical en torno a 800 unidades. Destacou que grazas a ese acordo cos sindicatos salváronse esas unidades. E incrementamos pois, o número de profesores, como acabo de dicir agora mesmo, con 900 profesores máis, en torno a 900, temos que pechar aínda FP para saber o número exacto, 900 profesores máis, fundamentalmente no ámbito de secundaria, co cual iso demostra pois, que hai unha aposta, creo que moi decidida por mellorar e por a educación do noso país e poder darlle pois, aos nosos alumnos as oportunidades, a formación e as oportunidades que lle van a abrir, en definitiva, as portas do futuro. Rodríguez apuntou que este ano aplícase por completo a reducción de ratios en toda a etapa de infantil e iníciase a reconfiguración do horario do profesorado de secundaria para unha atención máis individualizada.